Unha semana máis están con nós Alfredo Hernández, Eloi Delgado e Manuel Martínez Tato. Bo día aos tres. Bo día, bo día. Buenos días. Dentro da nosa sección de Modepen. E hoxe imos a continuar falando do tema que xa abordamos hai 2 semanas, esas pensións privadas. E creo que hoxe vai comezar Alfredo. Efectivamente. Bueno, un poco siguiendo en lo que explicábamos el otro día en nuestra última intervención sobre lo que eran los planes de pensiones privados de empresa. Creo que más o menos quedó claro lo que son. Y hoy vamos a la segunda parte. La segunda parte es que ya en su día nuestro querido compañero Xavier Pérez, en sus varias, digamos, sesiones que ha tenido aquí con nosotros, lo ha explicado más detalladamente. Pero bueno, un poco voy a decir lo que puede pasar, ¿no? Imaginaros que un empleado que puede permitirse el lujo de pagarse un plan de pensiones privado, este dinero el banco lo tiene que invertir, o el banco o la empresa que para producir unos intereses, entonces pues tiene que invertirlo. Claro, como eso tiene que ser una cosa rápida, pues tiene que invertirlo en cosas que le den un rendimiento rápido y dentro de lo que cabe fácil. Entonces se podría dar incluso el caso de que este señor que ha destinado una parte de su dinero a hacer un plan de pensiones privado de empresas, que la entidad bancaria o financiera coja este dinero y lo invierta en empresas que se dedican a especular, que esta misma empresa compre la empresa en que este señor trabaja y para hacerla rentable reduzca la plantilla y él se tenga que ir a la calle, despedido. O sea, se puede dar ese caso. No es que sea lo más normal, pero... Pero puede dar. Pero pues se puede dar. Pero si no es su empresa, pues será otra empresa en donde se irá otra gente a la calle para poderlo hacer más rentable. O sea que eso es... Unha realidade. Unha realidade. Que aínda o sea, que non é habitual, é claro, posible. Así estamos. Tato, Bon contanos. Bo día. Hoxe vou a falar un pouco para a xente que está en activo, que está traballando, Vale. con independencia que teña 60 anos ou que teña 25. Canto menos anos teña, máis fastidiado vai estar despois. Peor. Que ben, como me gusta que me contes Na isto reforma do aquí. sistema de pensión 2011-2013 tomaron unhas decisións. Sí. Os dous acordos, 2011 Zapatero, 2013 Rajoy, unhas decisións impulsadas desde a Troika, Fondo Monetario Internacional, Banco Europeo e o Banco Central Europeo e a COE, que era montar unha política de descomprensión do sistema público, de maneira que fose o menos notable posible, progresivamente, pouquiño a pouco, sin que a xente se fora dando conta, e iso é o que están facendo, e é o que está ocorrindo xa, e que, po ano que ven, vamos mirar os resultados finales. Por exemplo, na jubilación, para a jubilación, antes de 2013, a media era os últimos 8 anos. O cual, bueno, no 2013 pasou a 15 anos a media. E aí xa hubo un recorte Importante. Pero é que no 2021 pasou a 25 anos. Agora, que cada un faga as contas que lle dé a gana e como lle dé a gana, pero que teña claro que o rebaixe é considerable. Pero o problema é que po ano que ven, que cando se reúne a comisión para tomar decisión no futuro, están falando de que queren pasar aos 35 anos, a toda a vida laboral. Para sacar a pensión. O cual, que quer dicir iso? Que os que teñen 25 anos, de 40 anos, cando lle fagan, se consigue iso, o que vai a cobrar vai ser a mitad do que debía cobrar, máis ou menos. Porque o mínimo e o máximo, por a mitad, co incremento de vida. Eso é un dos problemas por os cuales os futuros pensionistas van a ter uns recortes
considerables sin darse conta e, ademais, non queren enterarse e non fan nada por mellorar. Eu desde aquí digolles, señores, móvanse. Estamos esperando por vos, porque estamos falando do voso futuro. A nosa hora, con a nosa edad, que nos supran un 2% ou 3%, bueno, está ben, pero tampouco pasa nada. Ora, eles non, porque os recortes van a ser brutales. Pero é que hai máis. Hai máis. Por exemplo, nas jubilacións anticipadas, o sea, agora a jubilación no 2027 xa son ten que ter 38 anos cotizados. Sí. Ben, a partir de aí nunha norma, o sea, hai algo normal, logo hai un montón de situacións diferenciadas. A partir de aí, tens unha vida laboral normal, tens a tua edad de jubilación, e digo, bueno, pois, quero jubilarme 2 anos antes, por exemplo. Bueno, moi ben. E se teis máis de 38 anos cotizados, entonces autorizancho, pero con descuentos. Por exemplo, con 38 anos e medio cotizados, o gravamen é do 21%. Con 2 anos menos, o 21% do gravamen. De 38 anos e medio a 40 anos, o gravamen é do 19%. De 41 anos e medio cotizados aos 44, o gravamen é do 17%. Eu me pregunto, quen dos que están hoxe traballando vai a ter 44 anos de cotización? Ou 40? Moi poucos. Moi poucos. Poucos, sí. Moi poucos. Bien, vale. Si queres jubilarte, bueno, vou a solicitar, pois, me interesa, quero jubilar. Bueno, pois, se queres jubilarte, faltache un ano para a túa jubilación real. Con 40 anos, os 38 anos e medio, o descuento que che fan é o 21%. Un ano. Perdón, o 50%. De 38 a 41, o 5,25. E de 41 a 44, o 5%. Quero jubilarme un mes antes, un mes solo, antes da jubilación, por as razóns que sea, pois descontache o 3,26%. E o 3% de 41 a 44 anos cotizados. Entón, eso estamos falando de pérdida. Isto é unha situación, digamos, normal, non? Xa non vamos a outras situacións que hai que pode ser moito máis. Cal é a ventaxa, ou a ventaxa, se queres chamar así? Por exemplo, unha persona que chega a súa edade de jubilación e teña 15 anos cotizados, ahora mesmo ten garantizado o 50% da pensión. Da pensión da súa, que lle correspondería se tuvera toda a edad, non? Sí. Pero este é o cuadro real que está aquí. E o cuadro real que está pasando, que vai pasando, que se están tomando decisións. Porque xa digo, agora mesmo estamos en 25 anos para a media da jubilación. E 25 anos é casi toda unha vida rural. Pero están aí xa, dentro de 3 meses ou 4, están aí xa, que están falando deles, para levála aos 35 anos que a van a levar. Ademais, seguro, pois teñen o clariño, porque fixaron hasta ahora. Entonces, agora xa non é un problema con os jubilados que se jodan, pero se teñen cartas e teño problemas, que me den cartas para poder vivir eu. Sino que é un problema de que a xente que está hoxe en activo, como non se mova e non faga algo para defender os seus intereses, vai na ter moi cruda, porque a máis é lamentable. A min, onte, aquí en Tui e tal, estaban falando dúas chavalas de 20 e poucos anos e dos tíos que non vamos a cobrar. Pero vamos a ver, que xente tempo neste país? Como que máis dá? Ti estás traballando en activo e metes un diñeiro e tens os dereitos e xa non vou cobrar. Moi ben. Gran parte da culpa que pode ser a desmotivación xeralizada. Polo tanto, a xente asume como, dá igual, pero totalmente certo que non dá igual para nada. Para nada. Grazas, Tato. Eloi. Bueno, é un pouco para rematar, a ver si, como se suele decir, vamos alegrando un pouco as cousas para cara, por lo menos non marchar cabreados cara ao Nadal.
Pero si hai... estamos nunha situación que estábamos aí cando empezamos con este movimento. Fomos conseguindo melloras, fomos conseguindo logros, non cabe duda, Sí. pero nos quedan bastantes. E cando conseguíamos pois o poder establecido e toda esta carallada que está sempre frente a nós, nos generaba dous. Por un solucionado, dous máis. Este é un claro exemplo de que isto se empezou a plantexar cando empezamos co movimento, están tratando de irlo metendo, tanto os planes de pensións privados como o tema de alongar os plazos para ter dereito a unha xubilación, e a non nos preocupa, é dicir, máis que nada porque, claro, Tato ten razón, pero efectivamente nos pelexábamos desde o principio por todos, non só por nós, e vamos a seguir igual aí, é dicir, vamos a seguir pelexando por todos. Queremos revertir esa situación, é dicir, ahora sales á calle e digo, coña, acabo o ano e vamos a cobrar, canto vamos a cobrar de IPC? Digo, no, canto vamos a cobrar? No, canto pelexache ti por cobrar o IPC? O IPC está consolidado a día de hoxe, depois veremos cando vayan cambiando, porque no Parlamento se lle dá volta a todo. O IPC estimado, ahora mesmo debe estar en torno, non chega ao 3%. Sabemos que se outra da pelexas que ainda temos pendientes, que nós estamos pedindo e vamos a pelexar porque sea o IPC real, aquel que se marca a final de ano, principio de xaneiro, que este ano andará como mínimo no 6%. O sea, estamos xa perdendo poder adquisitivo. Pero bueno, parece ser que de momento a xente me suben algo e polo tanto me conformo. Non. Pero logo, na situación dos que están traballando, queremos revertir todo ese sistema de penalización permanente. É dicir, oiga, non. E ademais, mentalizarse é dicir que a implantación de plans de pensións privados leva consigo non só aquilo que estamos comentando, é dicir, hai que mentalizarse que, por exemplo, ahora mismo se deixan de ingresar 1.500 millóns de euros simplemente por haber implantado polos plans de pensións que ahora mismo están, que son moi contados, son moi limitados, porque hai moi pouca xente que poida... Por qué? Porque se ti faz un plan de pensións e agora cos plans de pensións de empresa o que fan é parte do que deberían de ingresar pola túa cotización e as da empresa, motivan a empresa, ti non cotizas aí, mételo no plan de pensións, e eses ingresos non entran directamente na caixa, é dicir, que é do que vamos a cobrar todos, do que estamos cobrando todos. Isto, se incrementa o plan de pensións, isto pouco a pouco vai ser maior, digamos, a cantidad que non ingresa a Seguridade Social e que, de alguma maneira, ingresan a banca, as compañías de seguros que van a vivir destes plans. Nós non queremos eso, nós o que queremos é que, efectivamente, se pelexe e se mentaliza a xente que hai que ir aos plans de pensións públicos, porque é o futuro de todos, é o futuro de todos. É dicir, ahora mesmo os fondos que gestionan os plans de pensións a día de hoxe, que son 250 e tantos, nos últimos 15 anos, só o 3% lograron un mínimo de rentabilidade. Só o 3%. O resto perderon diñeiro. Esa xente que tiña aí diñeiro, ahora cando foi a rescatalo ou foi a cobrar, cobrou menos do que había ingresado. O sea, esa é a paradoja. E o que dicía Alfredo, algunha, posiblemente, cando cheguen a cobrar, xa desapareceron. Foi absorbida por outra, ou houve que acudir con un fondo para garantizarlle un mínimo que non chega a mellor nin o 50% que ele haya depositado ali. É dicir, os fondos de pensións nós témolo claro, e ademais hai estudios que o garantizan, que efectivamente non é rentable, solamente rentable para a banca e as compañías que se montan en torno a isto, para, digamos, vivir, especular e tirar, digamos, permanentemente dese fondo, que claro, é un maná. É dicir, controlar os fondos de pensión sería, para eles, a panacea. É dicir, polo tanto, ahora mismo, a población activa que ten ya plan de pensións privadas, ahora mismo só é o 17% da población que está en activo. E isto non vai mellorar, porque non van, primeiro, aínda que quixeran non van a poder, porque seguimos co mesmo problema. Os salarios están conxelados, o IPC sube o 6 ou 10% real, os soldos nos veñen vendendo que lo suben o 3 ou 4% con un gran esforzo, según eles, e o que cobra 1.000 ou 1.200 euros,
Bueno, que como teña que pagar alquiler, xa veremos de onde saca el para meter ali siquera 25 euros cada mes. O sea, para nada. É dicir, é unha utopía e, polo tanto, os que veñen atrás non solamente van a cobrar, e poden cobrar. Solamente hai que xuntarse, pelexar e dicirlo que fomos dicindo nós hasta ahora. A nós, hai 15 anos, xa iban a desaparecer no ano 2000. Pasou o 2000 e resulta que tiñamos un fondo impresionante. O queimaron. Volveron a vendernos a moto 10 anos despois porque non chegaban. Fomos capaces de recuperarnos e volvemos a ter fondos. E ahora mismo somos autosuficientes. Pero claro, se non nos salimos á calle e defendemos a realidade e forzamos aos gobernantes a que se garantice unha pensión e unha vellez digna, eles se van a esquecer disso, porque aqueles 4 privilegiados sí que a teñen garantizada. Se suben o sueldo, lo comentaba outro día no Parlamento de Galicia, hai un mes, los parlamentarios, e nadie lo comentó, se subieron el 7% sus sueldos. Ole, é dicir, isto é o que hai que decir, pero claro, o dice se parece que predican no desierto, e son os que gobernan, marcan as normas e nos dicen a nós que é o que temos que facer, que tenemos que apretarnos el cinturón. De eso nada. É máis fácil. Claro, naturalmente. Bien, eu, polo tanto, destas cousas seguiremos falando, lóxicamente, nas seguintes cousas, porque hai moito que falar, e a partir de xaneiro virá, digamos que o período de sequía de febreiro, e dirán, si me chegou, non me chega o 2,80 ou 2 ou 3%, que vai pasar? Pois vai pasar que seguimos co mesmo problema, co añadido de que se non salimos e non nos enfrentamos á realidade e non nos facemos fuertes, sinceramente, non queremos que ganen eles. Vamos, nin parcialmente, tan siquiera. Temos que, está demostrado que unidos saben mellores cousas. Eso está claro. Exacto, claro que sí. Como siempre, nuestros gobernantes preocupados por el bienestar de quienes les votamos, ¿no? No hay más que decir esto. Bien, yo quería ya despedirnos. En decembro, ate o mes de xaneiro. Sí, despedirnos para las Navidades, para estar un poco con la familia, desearles a todos los que nos escuchan unas felices fiestas y que, bueno, el próximo año volveremos a la carga, si igualmente. Si nos dais espacio. Claro que sí. Igualmente para vos, unhas felices festas, feliz ano novo, felices reis, todo a descansar, e iso, en xaneiro volveremos a vernos, claro que sí. Tato, Eloi e Alfredo, moitas grazas aos tres. Moitas gracias a vos.